día, benvidos á retransmisión desta antepenúltima cita do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña, unha das tres últimas, das tres derradeiras oportunidades de poder disfrutar desta especialidade en Galicia en competición. Vamos vivir o que se denomina a subida á estrada, unha proba que, dende logo, é unha proba das veteranas do campeonato que nos vai facer disfrutar, gozar esta fin de semana cas carreiras. E todo isto vai ser posible grazas aos patrocinadores tanto do campeonato como desta carreira. Son, mira, vades ver por aquí abaixo circular uns cantos logos, unhas cantas marcas. Estas marcas, estas empresas, estas institucións son as que apoian, as que permiten e facilitan que todo isto sexa posible, que nós estemos aquí e que especialmente todo isto que vedes aquí ao meu redor, non sei a cantidad de coches que están entrando en plano, pero todo isto que tedes ao meu redor, pois pódase realizar. Eu vos animo, estades a tempo todavía, ás 3 da tarde, ás 15 horas, comeza a primeira manga de adestramentos. Así que se estás na casa agora mesmo, eu convídote a que te achegues á estrada e que podas disfrutar unha fantástica fin de semana en canto ao climatolóxico, pero tamén en canto ao deportivo. E ademais destes patrocinadores institucionais e empresas que apoian esta proba, estreamos tamén un novo apoio. Un apoio, ademais, que ven do mundo das carreiras. O Mundial en Monte Alegre, que tamén apoia este campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Así que, mira, un olliño posto en Monte Alegre que nos vai ir acompañando ao longo das fin de semanas que nos quedan dentro do campeonato da especialidade de montaña en Galicia. Bueno, pois este é o arranque, esta é a previa, este é o momento en que nos gusta que nos acompañen pois nomes de homes e mulleres que compiten na carreira, principalmente homes, porque mulleres temos moi pouquiñas competindo, temos a María como cabeza de lanza e a verdade é que pouco máis temos carreira. Alguna ocasión temos algunha outra convidada, pero é verdade que son minoría dentro do campeonato, así que homes en primeiro lugar como o protagonista que queremos falar agora mesmo, que se achega hasta nós, Jorge Pérez, o señor que ostenta o título de campeón da montaña en carrozados e que ven defendendo con man firme esta posición dentro do campeonato. Moi boas, Jorge. Buenos días, ¿qué tal? Aquí estamos. Bueno, unha nova carreira, quedan tres. Sí, quedan tres. Hai que facer dúas máis para... Creo que ganando dúas máis podemos ganar o campeonato. Está bastante apretado porque non foi a última da Ponte Nova. Creo que estamos aí a un punto, pero bueno. Vamos a ver a partir de hoxe. Estrenando montura na montaña. Sí, na montaña galega. Bueno, estrenamos o outro día en Chantada. Pero sí, a ver como vai aquí neste tramo. A subida está aí un pouco delicadita en algunha zona, ten aí como algúns baches e tal, pero bueno, ao final vai ser un tramo de rally, non creo que haya moito problema. Unha unidade que polo momento non presenta un estilo ou unha estética moi diferente ao anterior, pero que para os que non o saiban, ahora levas unha montura que é evidentemente un Porsche, un GT3 Cab, pero xa do 2020 ten outras prestacións, para pelexar aínda máis duro na especialidade. Sí, bueno, o coche estéticamente por fora prácticamente son, se te fijas ben, só cambian os parachoques e pilotos e faros e pouca cousa máis. De motor é un 4.0, ten algo máis de baixos, fai un poquinho menos de ruido tamén, pero o coche ven sendo as mesmas características que o outro. Iso de algo menos de ruido porque vais a un decibelio 2, pero se escoita igual a 2 kilómetros, non? Sí, pero bueno, dentro polo menos fai menos ruido. Bueno, está mellor aislado, digámoslo así. Sí, está mellor aislado, pero bueno, xa che digo, o coche, pois evidentemente é 5 anos máis novo que o outro, ten un motor con máis cilindrada, debería ser mellor. Vamos a ver no tempo do ano pasado, creo que aquí o mellor tempo que fixen foi 2.38.3, veremos que se pode facer este ano, en condicións como está a carretera tamén e o tempo, pero bueno, aí andaremos. Iba a dicir cal é a zona máis delicada, ao mellor non hai que pensar tanto no estado do asfalto en algúns puntos que pode complicar un poquinho, non tanto a túa montura, ao mellor as fórmulas e as barquetas si poden verse un pouco máis perxudicadas, pero dentro da técnica da trazado, que é a zona máis complexa? A min a zona máis complexa é despois do rasante que hai na segunda reta, baixando xa, que empezas, faz unha izquierda, unha dereita, despois hai dúas izquierdas, dúas dereitas que son moi parecidas e aí hai que terlo claro porque baixando, as curvas son, xa che digo, moi iguales, pode haber aí algunha confusión, pero do resto a subida xa corren, creo que foi 2 anos, foi no 20, no 21 e no 23, me parece. Bueno, máis ou menos teño entre 5 voltas, teño máis ou menos clara, pero bueno,
as fórmulas sí que aí poden ter algún contratempo con eses baches que hai despois do salto do centro, que aí non te podes meter moito á dereita, pero bueno, supoño que todos só terán na cabeza, non creo que haya problema ningún. A 1:15 briefing, ás 3 en punto o comezo da primeira manga de adestramentos, que te queda a ti por facer? Nada, vou a dar unha volta máis para mirar como está todo hoxe e comer un pouco e listo. Pois nada, sorte e vémonos xa no trazado. Vale, gracias, suerte a todos. Jorge Pérez, un dos homes que vai ser protagonista sen dúbida nesta subida. Temos máis convidados. Mira, teño a Rubén Blanco por aí, a ver se o Alexis Vieites tamén que está connosco. Calquera dos dous, pasarán todos, adiante, adiante. Pasarán todos eles. Mira, ven Alexis que, igual que falábamos co campeón da montaña en carrozados, temos que falar con un home que sabe o que é ostentar, mira, que ben rodeado estou, sabe o que é ostentar o título de campeón da montaña absoluto, Alex Vieites, e Rubén Blanco, que bueno, que campeón de histórico, non podemos decir que este é o título, así que mira, dous campeóns da montaña, eu creo que inigualable momento para acompañarnos. Benvidos a esta previa da montaña. Gracias. Rubén, outra carreira máis, vemoste pouco a pouco como esta nova unidade que te presentas esta tempada vai tendo máis punch, vai tendo máis competitividade. A verdade é que é unha unidade que os aficionados está ilusionando moitísimo. Bueno, a verdade é que sí, estamos a dando o mellor do que esperaba. Fixemos cambios tamén, sobre todo en chantada de reglajes, que moi ben, a verdad. Probamos rodas tamén. E bueno, a verdade que estamos contentos e ilusionados a ver que podemos facer hoxe aquí, claro, porque aquí tamén hai maquinaria, entonces a ver que podemos facer, pero bueno, vamos a intentalo dentro das limitacións que temos. Dicía Rubén Alexis que hai maquinaria e un dos culpables de que esa maquinaria es ti. Volve o Bango, volves con esta unidade, entendo que xa revisada a fondo, que preparada e con ilusión de facer un bo resultado, ¿no? Sí, a ver, la ilusión nunca la habíamos perdido, ¿no? Al final, cada vez que venimos a una carrera siempre venimos con la ilusión de hacerlo lo mejor posible y que intentar tener los mínimos problemas posibles, pero bueno, a ver, fue un dolor de cabeza bueno y pues a ver, el otro día en los test que hicimos fue todo bien, esperemos que siga así y que por lo menos lo deje disfrutar al menos esta carrera. Bueno, esta carreira, as dúas que quedan do campeonato e poder ter boa sensación xa pensando na seguinte, ¿no? Sí, a ver, no creo que hagamos todo lo que queda del campeonato con este coche, pero bueno, más que nada porque teníamos que ir con el Fórmula 1 más por tema de descartes para poder quedar campeones de la agrupación. Entonces, pues bueno, vinimos aquí ya que el coche estaba, como quien dice, acabado y eso, pues intentamos estar aquí y a ver qué pasa. Cal é a zona onde mirades vos que podedes ter un poquinho máis de preocupación? Contanos ti primeiro. Bueno, eu pa min a peor, que foi onde tuve un golpe co BMW fai uns anos, e despois da reta que hai un rasante, e hai ali unha de izquierdas e pois ben a de dereitas, pois pa min a zona máis peligrosa é esa. Se vai moi rápido e aquela é bastante lenta, bótate por fora, pa min bueno, despois do rasante tamén, pero bueno, ali xa depende de cada un, pero ali aquela zona baixando pa min é a máis peligrosa. E ti, Alexis? Para mí peligrosa es toda, la verdad. A la velocidad que se anda en cualquier zona pueden pasar miles de cosas, pero sí quizás el final es lo más difícil por la bajada y a la velocidad que se llega allí. Al final todo se estrecha y pues bueno, es una zona bastante complicada. De hecho siempre suele haber golpes allí, o sea, ahí o en el rasante grande. Hai que a cabeza moi fría, sabendo moi ben o que tens que facer en cada curva. Sí, a ver, hay que controlar y al final para algo se entrena y bueno, ahí ya a veces va en la valentía de cada uno, pero hay que saber por dónde tal y más cuando es una zona conflictiva de todos los años que siempre pues pasa algo. Dicía Alexis que hai que ter valentía de cada un, a valentía de cada un é un deporte para valentes tamén, ¿no? Os que vos miramos desde a cuneta, a veces vos vemos e dicimos, madre mía, hai que ter algo especial, ¿no? Sí, a verdade que sí, eu que sobre todo tens que telo moi claro, e depende do coche que leves tamén, se non tendo nin problema, nin unha avería ou unha rótula ou que sea, vense moi rápido e calquera mínimo imprevisto la lías, entonces sí que hai que tela moi ben entrenada, moi clara, porque repito que vimos moi rápido, entonces hai que sabela ben, para non levar un susto. Tedes na cabeza tempos obxectivos os que queres chegar co coche, te planteas as carreiras de xeito, dicendo, bueno, tal ano fixen este tempo, vamos a intentar pelexar así, ou pensas no global, pensas en, bueno, vamos a ir manga a manga? Hombre, yo creo que todo el mundo viene con la mentalidad de ganar, ¿no? Y más cuando pues ya se tiene hecho y sabes que, bueno, si se dan las casualidades se puede llegar a hacer. Pero bueno,
en mi caso, por ejemplo, volvemos a un coche que es totalmente distinto otra vez y pues bueno, iremos manga a manga. Mi objetivo es terminar y obviamente mejorar los cronos que ya teníamos. Ya por coche se tendrían que mejorar, ya por eso. Pero bueno, yo es eso, quiero rodar y quiero intentar sentirme a gusto con el coche, que no me dé problemas y pues bueno, disfrutar más que nada. Nos disfrutando contigo desde esta cuneta e falaremos o domingo en profundidade pues, na ceremonia de entrega de premios. Bueno, si llegamos. Todos agardamos que sí. No teu caso, bueno, pues non sei si crees que podes estar, mira que colocadiño estades aquí os carrozados, estamos na zona de podio, ¿no? Bueno, a zona de podio vai ser complicada, pero bueno, vamos a intentalo. Pues nada, nos contra os Porsches de momento non podemos facer nada, pues ano xa miraremos se todo sale ben. Pero bueno, intentaremos botar unha carreira Senra e Maki, a ver que podemos facer, pero bueno, de aí para arriba xa vai estar complicado. Bueno, pues como lle dixen que espero agardo verte na ceremonia de entrega de premios, que podamos disfrutar dese momento final o domingo e boa carreira para os dous e que podamos disfrutar vos dentro dos coches e nós desde a cuneta. Gracias, podemos disfrutar todos. Bueno, pues Alexis Viéitez, Rubén Blanco, dous grandes da montaña, graciñas por acompañarnos e agora, pues nada, a facer ese último entreno se necesario. Graciñas por estar connosco. Temos máis protagonistas, máis xente non só en carrozados, non só entre os fórmulas, tamén nos carcross hai sempre unha boa lista de inscritos, non só hai que falar cos homes que lideran as clasificacións. Temos aquí a César Domínguez, que son dos homes que mellor ten menos experiencia dentro da montaña, xa levas un tempiño, xa empeza a soar o teu nome, e con ganas de vir a facer, imagino que un bo papel aquí en la estrada. Sí, bueno, vamos a ir de menos a más, ya que este año es la segunda que hacemos en asfalto, que estuvimos alternando ahí con Rally Mix, que al final la tierra también es divertida y corres más. Y es la segunda que hacemos en asfalto y vamos a probar unos amortiguadores ahí que nos dejaron, a ver si el coche se deja hacer. Pero bueno, yo creo que es más defecto del animal que de la máquina. Pero bueno, poco a poco. En que pensamos ou en que pensas a hora de prepararte para a carreira? Cales son os teus puntos que tes que ter en conta para este trazado? Bueno, estuvimos ahí dándole unas pasadas y es un trazado bastante rápido, no lo corrimos aún nunca. Y es rápido y tiene zonas complicadas. No es muy difícil, pero si te sales, te puede salir caro del bolsillo. Sí, porque esta é unha subida que ten as zonas complicadas a máis coinciden pues, con que non vas parar ao lado nun taluz ao margen da carretera, aquilo cae, hai que ter moito cuidado, hai que ter moito ollo, non? Sí, hay que tener ojo, pero bueno, tampoco te puedes poner a pensar en lo que pueda pasar, No. si no, seguramente ya quedaba en casa y... Pero bueno, pasarlo bien, que cuando te pones el casco se te olvida un poco el miedo y divertirse y pasar un buen fin de semana, que hace buen tiempo y con los colegas. Intentar llevar el coche entero para casa y disfrutar. Dicían os nosos anteriores convidados, Rubén Blanco e Alex Villello, dicían este é un deporte para valientes. O mellor non é medo a palabra, o mellor hai que ter respeto, evidentemente, ás condicións de cada unha das carreiras, pero pasa iso, non? Que cando vos poñedes o casco, cambia o chip automáticamente. Que levades na cabeza que vos fai ese cambio? Sí, está claro que hay que tener cierto respeto, pero al final también es lo que te hace subirte y sentir esa adrenalina y esa tensión antes de salir. Al final es lo que te acaba enganchando y es eso, no puedes tenerle miedo, si no ya no... Ni te pondrías el casco, yo creo. Do que miraches do trazado, adestrando e demais, nos veñen todos falando de un par de curvas na zona de baixada despois da rasante, que hai que ter moito ollo. Coincide nesa análise ou tamén tes ti algún outro punto onde dices, cuidado aquí que hai riscos? Sí, al final las frenadas esas que son así un poco en bajada y tal son las que se te pueden complicar un poco, pero bueno, un golpe lo pegas en cualquier lado, en un abrir y cerrar de ojos. Pero bueno, sí, ahí hay un par de frenadas, sobre todo cuesta abajo, que cuesta arriba dices tú, bueno, ya pararé, pero cuesta abajo hay que ver. Pero bueno, eso, vamos a ir de menos a más y probando cosas e intentar acabar sin ningún percance. Falemos un poquinho de futuro, segunda proba de asfalto nesta tempada, vemos tamén no Rally Mix, a terra que dis que é interesante. Plantesaste autocross e algunha outra especialidade, pois que unha unidade as do carcross que ten esa posibilidade, non? Sí, bueno, no sé, ahora mismo el autocross la verdad no me llama para nada, pero bueno, hace no mucho tampoco me llamaban los Rally Mix
y fue probarlos y la verdad es que son súper divertidos y, y bueno, a ver cómo va. De momento este año tenemos pensado salir en un mes en Puente Caldelas y acabar con el Rally Mies de Barbadas, que tampoco se puede darle todos los meses, que si no el bolsillo empieza a gritar y igual me echan de casa. Bueno, César, desexamos que teñas unha boa carreira, que teñas unha boa fin de semana, que podamos falar despois de rematar todo o domingo e que eso sea sinal de que, polo menos, todo foi ben. Sí, si hablamos el domingo podemos estar contentos. César Domínguez, graciñas por acompañarnos e agora entrar un poquinho, ¿no? Un pouco. Veña, pois hai que darlle. Claro que sí, mira, me están sinalando. Teñemos aí a un convidado, vente por aquí, Vicente. Vicente Vieites, outro dos homes que, pois, a montaña é un home recoñecido, coñecido, que para os que estades despistados e non sabedes quen é, bueno, pois un home que sabe o que vivir as carreiras desde dentro, en moitas posicións, desde dentro, agarrado un volante, tamén traballando na asistencia nos últimos anos co seu fillo, con Alexis, é un home que respira e vive as carreiras, pois, polos catro costados. Que tal estamos? Muy bien, todo bien. A ver si hay suerte con el Chisme este año. A primeira carreira que sae esta temporada o Bango, hai ilusión, verdad? Sí, hombre, a ver, porque fue un coche que se cogió con mucha ilusión, por ser el aparato que es. Lo que pasa que, bueno, como ya os contó Alexis un poco todo lo que pasó con el coche, ¿no? Que nos salió rana y a ver ahora si después de todo lo que tiempo y dinero que llevamos invertido en él, pues salen las cosas bien. Que é un dos factores máis críticos dentro da competición. O presupuesto é, ao final, o que pode definir a veces ganar as carreiras ou non, que é un pouco... É así, non hai outra forma de explicarlo. Hai bons pilotos, pero entre os bons pilotos hai que ter máis presuposto. No caso de Alexis, a pilotaxe boa está garantizada. Sí, a ver, desgraciadamente es un deporte que aquí o tienes dinero, si no, no eres nadie, aunque seas muy bueno, ¿no? Y tú lo acabas de decir y está mal que lo diga yo, que soy su padre, pero creo que Alexis tiene sobradamente demostrado que, bueno, a coches iguales es un piloto complicado de batir, ¿no? Pero claro, es eso, aquí todo es pasta y hoy en día, pues lógicamente con los aparatos que hay, pues te aparece alguien con un chisme de estos modernos potente y aunque solo acelere las rectas, pues ya le llega. Como non? Que falades na casa? Cando estades na casa e vos plantexades nalgún momento o mellor un cambio dentro da mesma especialidade, pero o mellor non hai algún momento de pensamento de igual probamos un carrozado, probamos meternos esa pelea, ou é paixón pola montaña pura e dura, como son barquetas, fórmulas? Sí, a ver, nosotros siempre fue tradición un poco por mí. A ver, yo soy para eso un poco más, no sé cómo decir, más clásico, más tal, ¿no? Siempre me gustó la montaña. A Alexis le da igual, él, aunque sea una carrilana, va. Él, cuanto más diferente sea, mejor, porque le gusta probar de todo, ¿no? Pero bueno, el plantearse cosas, claro que, pero es lo que hablaba antes, o sea, el problema es la pasta, ¿no? Ya hoy soportar una temporada en este momento pues ya está complicado por tema patrocinadores y sí que cada vez es más difícil. Las empresas es normal, están como está todo el mundo y es más complicado conseguir dinero. Cada vez las cosas son más caras. Nosotros antes pues un juego de ruedas costaba 1000 y pico euros, ahora para la barqueta estas son 2000 y pico y todo así. Entonces cada vez se complica más, ¿no? Lógicamente, aún encima también es lo que hablábamos. Hoy si quieres ganar, ya mismo ya ves que estamos en un simple regional y hay un coche de 200 y pico mil pavos ¿qué haces? ¿Qué compras para tal? O sea, yo lo que tengo muy claro es que yo no voy a pedir una hipoteca, no voy a pedir un préstamo para un coche correr, eso lo tengo clarísimo porque no, o sea, no. A ti non te pica un poquinho volver a sentarte nun volante, facer que sea unha proba solta e volver a meterte na pelea? Sí, a ver, mi intención, ¿qué pasa? Que hay que pensar que el año pasado, por ejemplo, el año pasado y el anterior, Alexis, fueron con el tema de la montaña, del Rally Mix, de los rallies y todo eso, pues fueron muchas carreras y lo que hablamos, lógicamente, el presupuesto, a ver, yo soy autónomo, compañero, entonces, pues, es lo que hay, o sea, no se puede, cuando no se puede, no se puede. Tengo el gusanillo, la verdad, sí, de hacer alguna carrera con el Fórmula, le tengo ganas, porque me encantó cuando fui con él en el máster y tal, y tengo ganas. Pero bueno, este año, pues, lo que hablábamos, con el tema del dinero también que se gastó en el coche, por el tema de hacer todo el motor y todo eso y tal, pues no, y ya para lo que queda, pues lógicamente no, entre que este año estuvo Alexis corriendo con el Fórmula, entonces yo no tenía coche, y ahora para una carrera o dos que queda también no tiene sentido ya. Y además hay que pensar que Alexis creo que tiene que hacer una carrera más con el Fórmula por el tema de que no tiene mucha lógica también
tener que hacer 5 carreras con el coche habiendo 7, por ejemplo, cuando habiendo 10 carreras con 6 resultados te valen, que eso también es otra cosa, pero bueno, es lo que hay. Bueno, cosas do reglamento, non? Sí. Mellor eso hai que ir pulindo, hai que ir facendo propostas e ir avanzando. Este é un deporte que, bueno, ten sempre cousas que pulir, cousas que ir mellorando e o galla podamos entre todos sempre chegar a bo entendemento e facer as cousas non tanto a gusto de todos, porque eso é imposible, pero sí o máis xusto posible, non? Sí, sí, a ver, está claro que nunca va a estar a gusto de todos, pero bueno, en este caso, por ejemplo, este tema concreto no tiene mucha lógica, ¿no? Que tú con 10 carreras te valgan 6 resultados y con 7 tengas que hacer 5. Pero bueno, es lo que dices tú, el reglamento está así y habrá que para el año plantearse, si sigue habiendo las mismas carreras, plantearse un poco esas cosas, ¿no? Pues, Vicente, graciñas por estar connosco, por ocupar o teu tempo tamén diante das cámaras da Federación Galega de Automobilismo. Nos, nada, agardando que ás 3 da tarde comece todo e vernos logo xa o domingo no Parque Pechado na ceremonia de entrega de premios. Muy bien, muchas gracias. Vicente Vieitez, outro dos homes importantes da montaña, teño aquí, mira, vamos pasando de campións en campións, de homes importantes a homes importantes, e aquí dixi, bueno, Breavalde, boas benvido. Boas. Mírate un pouco abrigado demais, ves aquí Sí, con bueno, este polar, así, que entendo que hai ¿sabes? uns compromisos publicitarios que cumplir, ¿no? Nada, no ningún, no sé compromisos publicitarios, los publicitarios son con nuestro bolsillo que é o que nos maneja, do resto, bueno, temos patrocinadores, sí, que nos axudan, pero bueno, non chegamos a esos niveles tampouco. Bueno, decía campeón da montaña, non campeón da montaña, pero sí, porque este é o teu primeiro na montaña, pero sí que vas liderando a clasificación de regularidade. Sí, bueno, vamos liderando, pero ahora co descarte son 2 puntos de vantaxe, estamos aí xa na pelea 100%. Entón, agora é cando chega a hora a verdad, e bueno, hai que empezar a apretar. Nos xogamos ca desvantaxe de ser os rookies que non coñecemos onde están, sobre todo o punto intermedio, porque ao final saída e meta para todos igual, eses normalmente facémolos ben, pero o punto intermedio estásenos atragantando últimamente. Outro día na Pontenova costounos bastante e a ver, hoxe que tal se nos dá. Hoxe traemos algunha novedade, bueno, primeiro copiloto que vai debutar tamén, inda que xa conoce a especialidade, esta vez debuta no asiento da dereita, non da dereita en sí, porque está facendo o criterio en recalvi, pero bueno, sí en montaña. E despois vamos a probar aí un pequeño programiña que desarrollou o dueño do coche, que hoxe por fin pudo vir a mirar unha carreira. A ver, xa o tiñamos utilizado en regularidade pura, cando facíamos regularidade absoluta por aí fora. Bueno, estaba acostumbrado a él, sabía utilizalo desde o lado da dereita, a ver que tal se me dá ahora interpretalo no lado da esquerda. A partir de que houbo que adaptalo do que é a regularidade típica o que é este tipo de regularidade de montaña. A tentación é botarlo a pantalla. Espero que no, porque xa pusen de maneira que non poida mirar moito, o único é rezar para que vaya ben e nos ir colocándonos un pouco ben, sin problema. Bueno, nos desexándote que teñas unha boa fin de semana, que podamos logo comentar a carreira con tranquilidade o remate da mesma, o remate das carreiras. Sempre na regularidade, claro, é unha especialidade diferente, aquí non a velocidade non importa tanto, entre comillas, hai trazados que exixen ir moi rápido para chegar a cumplir ca media. Cal é o caso desta proba na estrada? O inicio sí que é algo rápido, entre comillas, para nós, para coller a media, pero despois a zona intermedia é unha zona que é moi rápida, ao ser unha zona moi rápida para nós baixanos moita velocidade, nós iremos como que nin medio de paseo, pero bueno, despois volves a complicar na zona final porque ten un par de curvas aí enlazadas, o a ponte que está antes da meta e xa hai que tantear ben para chegar con marxe suficiente ao control do final, entón ten o seu, pero hai que ir asustándose, non, en teoría, mecánicamente o coche debería chegar a media sin problema, vamos a ir sobrados supuestamente, pero hai que asustar aí o arranque e a zona final. Xa última, a pelesa con quen a ves? Con Sito ou hai algún nome que A pelesa estará pode ser con calquera, porque a verdad na última proba estábamos todos, hubo mangas que estuvemos todos en 300 puntos, que 300 puntos son 3 milésimas, o sea, 3 décimas. Ahora mesmo, os catos que estamos seguindo o campeonato, estamos todos, unha manga gana un, na outra pode ganar outro, que queda primeiro pode quedar último. Claro, se che pasa como na Pontenova, que na primeira che caen 7 segundos, xa con 7.000 puntos non o recuperas en todo a fin de semana. Pero despois andamos aí 2 segundos
Pódese xogar un pouco. Desexando, como dicía antes, que teñas unha boa fin de semana, que falemos o domingo xa con tranquilidade na cerimonia de entrega de premios. Ok, moi ben, moitas gracias a vos. Grazas a Breo Valde, como digo, que está dominando a clasificación da montaña, unha especialidade máis, esta da montaña, na que este ano está sendo pois, bastante competida, onde hai esas 4 unidades que teñen opcións hasta o final de ver alternancia nos postos de cabeza. Pero vamos a continuar progresando, falábamos antes cun dos protagonistas dos Carcross e agora un protagonista sen dúbida absoluto. César, porque é a súa segunda proba, César Domínguez, pero me importou porque, non sei, que número de proba túa. Falábamos antes con César Domínguez e dicíanos esta miña segunda asfalto esta tempada, das poucas que levan a súa historia como piloto de Carcross, e aquí non sei se botas contas. En total de asfalto, non sei cuántas llevo. Pero bueno, también empezamos tarde, non empezamos tan pronto como se piensa. La primera fue en el 18. Bueno, son anos, Sí, bueno, pero con la pandemia y eso todo, muchas no fueron, pero sí, unas cuantas. Y aquí en la Estrada ya van unos cuantos años, creo que son 4 ya o 5 veces. Bueno, Porto que ven de correr en Chantada, ven de correr dentro desa carreira do Campeonato de España. Que tal foron as cousas? Como te sentiche? Bien, salimos cun Carcross que nos dejó Michael, que hicieron asfalto, le cambiaron algunas cosas y fuimos, no íbamos a ir, pero fuimos más que nada para probar cosas nuevas. Y de hecho lo traemos aquí para seguir probando, a ver qué tal se da. Con intención de cambio de montura a próxima tempada ou simplemente por botar unha man? No, para cambiar así algunas evoluciones a los coches que vayan a hacer, de cara a los que vayan a hacer para montaña. Hai Y que sí, bueno, si funcionan, aplicárselas al mío, claro está. beneficiarte un poquinho, ¿no? Claro. De todo ese esforzo. Sí. Bueno, como se presenta a fin de semana? Como ves as cousas para pelear nesta subida da estrada? Bueno, a ver, el primer puesto sabemos que siempre está complicado, Pisco corre mucho, pero bueno, nosotros siempre intentamos intentarlo, ¿no? Pero bueno, va a ser un fin de semana de probar muchas cosas y bueno, también pienso que Serantes, que es un tío que corre, pienso que va a correr bien y bueno, y hay bastantes más, Dani, Jesús, pienso que todos van a correr bastante. Rey, que es de aquí, pienso que todos van a hacer bastantes buenos tiempos. Sempre unha agrupación numerosa, moi nutrida, con moita pelea, non solo, evidentemente, non solo na zona alta, hai peleas en todos os lados. Sí, sí, al final la agrupación esta solemos ser creo que 16 Carcross por carrera normalmente y es lo bueno, está muy competida y arriba hay unos tiempos, después otros que están un poco para atrás andan ahí en un segundo peleándose y están todos peleándose y creo que es lo bonito de esta agrupación. Falábamos antes con pilotos de fórmulas, barquetas, pilotos de carrozados sobre cales eran os puntos onde había que ter máis atención dentro deste trazado na estrada. Coincidían en xeral na zona da baixada, depois da rasante, un par de curvas enlazadas que ten, Rotas. sí, que están un pouco Ya, rotas e que hai que non sei se para os Carcross cambia un pouco o programa ou se cambia a visión da carreira. A ver, mucho la verdad que no, pero bueno, sí que siempre todo, la verdad que todo influye. Al final Carcross, lo metes por algo roto, va a ir bien, pero bueno, a gran velocidad, cogerte eso, pues siempre hay que tener cuidado. Pero bueno, Non levas na mente tampouco a posibilidade de risco grande, o sea, realmente non vas pensando en trazar. sí, vas pensando en trazar y yo creo que los de los Carcross nos olvidamos un poco de eso, de los baches y de esas cosas. A no ser que haya una cosa muy descomunal y que sí que tengas que esquivar o tal y que te implique cambiar la trazada. Pero no, yo creo que no nos afecta mucho, la verdad. Dicías que por arriba o señor Pisco pues parece que ten esa combinación, ¿no? De manos, de unidade, de confianza tamén, no fondo, ¿no? Porque ao final salir o mellor preocupado por intentar limar segundos, o mellor te fai cometer erros onde non os debes, e el vai con esa confianza que, bueno, pues non sei se a clave está aí, o mellor en cambiar tamén un pouco o chip, non sei se dan as maquinarias como para, cambiando a mente, ser capaz de competir ya máis. Está difícil. La verdad que es un buen piloto, un piloto rápido, no se baja del coche, rally miss, montaña, tiene una buena asistencia, un buen coche y él es un buen piloto. Y sumas eso todo y es muy difícil también hacerle frente. Nosotros lo intentamos, pero no llega la cosa. Bueno, hai que ver como se dan estas evolucións, como vai cambiando, como se pode cambiar o coche, que pode mellorar.
a suspensión dos carcross é unha das cousas máis espectaculares, o que máis se percibe dende fora, evidentemente por esa esterilidade que teñen os elementos, non? En si mesmos que se permiten a simple vista ver como traballan e demais. Pisco un tío que a mellor vai moitas veces máis duro co resto, non sei se os demais é mellor, non sei, por que se deben esas diferencias de configuración, non? Yo pienso que al final es un poco el piloto, lo que le gusta al piloto, ¿no? Uno lo llevará el coche más bajo, reglado de una manera, uno conducirá cruzando el coche, el otro le gustará meterlo fino por el sitio y al final yo creo que ese es un poco como pones tú el coche, según te gusta a ti conducir. A mí un poco duro, no demasiado, bajado, cada uno tiene su cosa. O seu estilo, a súa forma de conducir. Igual a mí me pones un coche, yo que sé, imagínate cómo lo tiene Pisco y igual yo no soy capaz de conducirlo, ¿sabes? Mellor lle poso teu a Pisco tampouco. O sí, no se sabe, pero bueno. Bueno, nos encantados de poder disfrutar contigo na montaña, de verte nesta pelea. Desexarte nada, unha boa fin de semana, que nos veamos o final o domingo, que todo vaya ben e que podamos ver eso, competitividade do final, que pelexedes como a tolos, no bo sentido da palabra, que as cousas se decidan por décimas, que como nos gustaría aos aficionados que se resolvan as cousas. Sí, la verdad que sí, importante. Disfrutarlo, no llevar un golpe y bueno, intentar estar lo más arriba posible. Pues grazas por acompañarnos nesta previa. Ahora nada, un ratiño briefing e adestramentos. Nada, pues muchas gracias y a vosotros por el trabajo que hacéis. Grazas a Beni Porto, outro dos homes da montaña. E vamos con Javi Carballo a falar con él, se nos están dicindo, porque eu miraba aquí, eu non levas gafas, entón miro así un pouco sombras, miro persoas, e digo, este Javi. Boa, señor Javier Carballo, que tal? Un dos grandes da montaña, Bueno, un dos moitos da montaña. Mira, eu miro para aquí atrás, é unha estampa fantástica, ves desde os fórmulas, ves o bango de Alexis, o coche de V8, ves estes Porsches, o TCR, ves BMW, ves o Midget. A verdade é que hai maquinaria importante aquí. Hai maquinaria, podría haber máis, o que pasa é que eu sigo dicindo, para min a montaña había que dar unha volta aos trazados. Os trazados non axudan nada a que haiga máis coches de montaña. Realmente hoxe este trazado está demasiado roto, pero bueno, hai que adaptarse ao que hai. É complicado a veces para os organizadores tamén poder optar a cambiar a ubicación onde se fai a carreira, porque bueno, os concellos tamén teñen as súas, claro, as súas limitacións, non? Esta aquí hai bastantes casas que quedan dentro, bueno, non son moitísimas, pero algunhas casas quedan dentro, e a mellor cambias o trazado e tes máis lío con algún pueblo máis aislado, non sei. É unha cuestión que é difícil de resolver, Sí, claro que é difícil, aparte os poñer aquí os coches é moi bonito para o pueblo, para a xente, para traer xente para a montaña, que eu creo que se organizara todo, igual se podía facer isto aquí no pueblo e máis, ao mellor, facer uns trazados un pouco máis montañeros, sabes? Porque realmente, eu para min, a meu punto de vista, ao mellor a alguna xente, para min hoxe carreiras de montaña no Campeonato Galego hai dúas ou tres carreiras que se poden decir que son carreiras de verdadeira de montaña. E cuidado, que a min esta subida gústame, pero ao final a mitad é baixando. E bueno, se falamos de montaña, falamos de carreiras con bo piso para que podan vir CMs, para que podan vir fórmulas, podan vir GTs, ten que haber un bo piso, ten que haber unhas condicións un pouco para que a xente se anime, sabes? Vamos, é o meu punto de vista, non sei se estou equivocado ou non, pero bueno. Dende logo a montaña ten unhas características claras, non? O que diste, con bo piso, con bo ancho, con capacidade de velocidade e con pendientes importantes, pois a cousa ten unha cara máis internacional, por así dicir, non? Miras o europeo e ves como son as carreteras, como se configuran os trazados e, bueno, o mellor tamén aquí en Galicia as nosas carreteras tamén son como son, non? Hai carreteras, o que pasa é que, bueno, claro, ao mellor non se dan cumplido todos os requisitos que gustaría cumplir, pero, bueno, a ver, hai bastantes carreteras. Está de feito que, claro, tú vas ver un campeonato de Europa ou alguna subida do campeonato de España, e claro, a calquera non lle gusta correr aí. Unhos bons pisos, unhas boas chismas, e, ao final, para o público tamén é moito máis atractivo, porque a velocidade é outra, e iso todo cho impón o trazado. E, bueno, aquí temos as limitacións que temos e bueno, hai que adaptarse e correr co que hai.
Como te planteas esta carreira ca túa unidade? Uf, eh, Uf, non sei, teño bastante respeto porque a carretera está bastante rota, eu non viñen hasta ayer a noite, de feito chamei a algún amigo que teño por aquí e dixeronme que sí, que estaba moi rota, que había baches moi grandes, e bueno, a verdade é que pensei que iba a estar máis rota do que está, porque todo Dios te asustaba. A ver, non é que estea moi rota, pero está rota en sitios bastante complicados. Está rota despois do salto ali, que é unha zona moi rápida, está rota na baixada, que hai uns baches bastante grandes, que claro, son zonas que vas moi rápido, e que claro, estes coches ao ir tan baixos, pois non sabes se vas tocar por abaixo, se vas deixar unha roda nun bache, non sei, habrá que ir probando pouco a pouco, manga a manga, e a ver o que pasa, sin arriesgar moito, porque ao final o que queremos é acabar a temporada e nada máis. Hai que rematar as carreiras, que iso é importante. Sí, hai que rematar as carreiras, porque pouco vale que hoxe fagas unha manga moi boa se mañá non acabas a manga do domingo. Entonces, ou te sales e destrozas o coche, non podes facer as 2 ou 3 carreiras que quedan do campeonato. Entonces, para min, bueno, vamos a ir tanteando e mirando, según a marcha, a ver como se pon o fin de semana. Nos encantados de poder disfrutar, como dicía, destas maquinarias, evidentemente con todo o respeto ao resto do parque pechado que temos ao noso redor, que hai unha colección importante de unidades, 71 unidades son as que vades participar nesta proba. A xente que nos está mirando desde casa, hai que dicirlle que están ben os streamings e nos temos que defendelos evidentemente, pero que hai que vir os trazados, hai que vir a animar a xente, verdad? Eu ainda o dixen outro día, falo en contra vosa. Non, creo que se fala a favor, Eu os streaming, como se chama, gústame, pero creo que tamén están restando tamén algo de asistencia de público. Digo que estou falando en contra vosa porque é un grandísimo traballo que facedes, pero cada vez hai menos xente en todo, xa non é na montaña solo, é na montaña, nos rallies, en todos os lados, eu non sei que pasa, pero vas a pruebas Eu este fin de semana estuve o domingo en Chantada e viñen decepcionado. Había 4 pelagatos pola subida, non sei onde estaba toda esa xente que todo o mundo anuncia, porque eu acordo máis ver Chantada hai moitos anos, había miles e miles de persoas. Aquí era unha zona da estrada que había moitísima xente sempre e tal, pero eu cada ano vexo que cada ano vamos a menos e non sei cal é o motivo, se é que a xuventú xa non lle gustan os coches, se é outra cousa, pero bueno, non sei, algo vai haber que facer porque senón vamos chegar a un momento que vamos costar os pilotos solos no trazado. Bueno, Este ritmo. solos non vades estar que nos imos estar ali todavía, aínda que non haxa público, nós como tamén afeccionados que somos estaremos acompañándoos, así que público sempre vai haber garantizado, pero é verdade que é unha análise complicada, porque si o que notamos, e eu noto xa de fai uns anos, que os que estamos nas cunetas cada vez vamos cumplindo máis anos e non vemos como entra un relevo xeracional, faltanos os rapaciños de 15, 16, 17, 18, hainos, pero non é maioría, como podía ser fai uns anos, non? Sí, non é maioría, joder, eu acordome a ir ver o Fito funo ver 20 anos seguidos, e eu, os meus fillos de pequeniños leveinos no carrito, colgados no colo, ibas ver unha subida daquelas, era unha afluencia de público masiva, pero que agora é general, tú vas ver unha subida do Campeonato de Europa e non ves, polo menos aquí, o que en España e tal, non ves esa cantidad de público que se vía hai anos. O mellor tes que ir a fora de España para ver esas cantidades de público, non sei se é que teñen outra forma de entender o deporte do automobilismo que a nós, pero, joder, en Francia, Alemania, por aí, miras carreiras do europeo e ves multitud de xente. Eu miro carreiras daqui de España ou tal, ou te vas a Portugal a ver unha falperra para ver algo de xente, ou senón é que a todas as que fun, últimamente pouco público vexo. E xa che digo, non é só na montaña, é no rally. Tú vas a un rally de Ourense, que era un rally que había multitud de xente, e este ano ibas, joder, que non había nadie. É que estás correndo e parece que estás... Non te anima a nada, sabes? Non sei, algo vai haber que cambiar, non sei o qué, pero bueno. Ahora teño que falar eu ben dos streaming porque creo que parte da receta da solución pasa por poder transmitir as carreiras a xente que ao mellor non se achegou nunca a unha carreira e que poda haber un bo espectáculo na pantalla e dicir, ostras, eu quero ir á próxima, eu quero achegarme, así que é responsabilidade vosa facer un bo papel sobre o asfalto, non recollelo e que o público diga, ostras, como mola iso, hai que ir. Sabes o problema? Que o facedes demasiado ben. Entonces, ven a carreira desde a casa casi íntegramente, entendes? O streaming está, para min, sinceramente, está tan ben feito
que marcades tantos puntos na montaña que están vendo parcialmente a carreira desde a casa. Entonces, home, é unha cousa bonita porque tú, se a tua familia non pode ver, pódete estar vendo desde a casa nun determinado momento, desde un traballo, un grupo de amigos ou quen sea. Realmente está ben, a min gustame que se faga porque que pasa? Que algunhas persoas vai che arrastrar o que verdadeiramente lle gustan os coches vai vilo ver en presencia, sabes? Porque gustalle ver o parque cerrado, gustalle estar cos pilotos, gustalle velo a pé de tramo. O outro tanto por cento, pois habrá que ilo animando cos streaming e con outras cousas a que se animen a vir velo de vez en cando. Sí, e a coñecer o que non se pode transmitir no streaming, que como ti ben decías, achegarse aos parques pechados, ir ás asistencias, ver o traballo das preparacións dos vehículos, falar en persoa cos pilotos, cos equipos, que iso tamén é parte das carreiras. A min gusta ir un rally non só estar na cuneta, senón tamén achegarme ás zonas onde se traballa nos coches, porque, bueno, é outra parte da carreira que tamén hai que disfrutar, que a que non podemos nunca lanzar desde o streaming. Eu, sinceramente, desde hai moitos anos, eu sempre fui un frozo da montaña, fun moito por aí afora, os últimos, por dicirche unha cousa, 10, 12 anos, gustábame máis estar nos parques cerrados que vendo a carreira. Disfruto máis indo ali a ver a xente, os pilotos, charlando cos amigos e cunha cousa con outra, que relativamente vendo case a carreira. Para min, quizás é unha das cousas máis bonitas, sabes? Quizás, ao mellor, tamén había que facilitarlle o acceso un pouco a esa xente as asistencias que viran, os rapaces. Eu son moi partidario de cando che ven un rapaz ou unha mãe con neno pequeno que lle gusta un coche, de subilo ao coche, deixalo subir, cousa que antigamente a mellor estaba un pouco máis cohibido, pois, joder, esa xente pois, é unha cousa que a mellor lle vai quedar aí para moitos anos, sabes? Subime naquel coche, subime nunha barqueta ou a mellor nese aspecto pois tamén animabas máis a xente a que viñera máis ás carreiras, sabes? Eu que sei, son moitos cúmulos de moitas cousas que pouco a pouco teremos que ir botando a man. Pois ojalá se es así, deste xeito. Nos agardamos que teñas unha boa fin de semana, agardamoste na meta da cuarta carreira oficial o domingo e despois xa na ceremonia de entrega de premios e que podamos disfrutar contigo a través do streaming e tamén sobre o asfalto. Home, espero que sí, ojalá sea así, bueno, eu vou intentar luchar, que eu sabes que son luchador, dame igual co que veña, vou intentar luchar por quedar o máis arriba posible, eso teño claro. Ahora o importante é acabar, como tú dices, acabar o domingo e acabar o campeonato. É o primeiro ano que facemos con este coche, este é a cuarta carreira, estamos aí creo que moi ben situados, para min xa é un orgullo estar aí e po ano hai máis carreiras e xa Dios dirá, máis experiencia e poder ir facendo carreiras e a ver se collemos algo máis de ritmo e podemos estar aí sempre loitando aí a tope. Pois Javi Caraballo, grazas por acompañarnos e, como dicía, sorte. Enhoraboa por estar unha proba máis nesta pelesa que é o Campeonato Xunta de Galicia de Montaña. Pois gracias a vos e nada, a ver se nos vemos mañán entonces. Veña, aí nos quedamos, aí nos citamos. Vamos a continuar con máis protagonistas. Vame facendo, eu ríome aquí frente á cámara, parece que estou aquí un pouco solo e temos aquí un sinal, esta L, que era un sinal interno noso, porque iba a chegar o señor Iván Picaño, un home da escudería estradense, co que nos citamos para falar do trazado, para falar desta subida. Que tal, Iván? Moi boas, te iba a dicir benvido, non? Estás na tua casa. Sí, bueno, pero dá as grazas tamén por estar vos aquí, porque, bueno, este traballo que facedes, pois, danos moitísima visibilidade tanto aos pilotos como ao pueblo, e, bueno, pois este traballo tamén darvos a enhoraboa e grazas por estar aquí. Nos encantados de poder acompañarnos, además moi ben acollidos pola parte da escudería estradense, así que o placer é mutuo. E falemos un poquinho do deportivo, falemos un poquinho do que temos entre mans. Fin de semana da subida á Estrada, unha proba que das veteranas do campeonato, 28 edicións que se din pronto, pero que son moitos anos. Contanos un poquinho, danos detalle de como é a subida. Contanos un poquinho o que se van ir atopando os espectadores ao ver o paso as diferentes unidades. A ver, eu fai pouco que comecei a correr, pero para min é unha carretera que, bueno, conozco moito, de feito eu vivo no fondo da salida e, bueno, para min é unha subida moi técnica e creo que a todos os pilotos, polo que falas con eles, de que ten aquela pequena zona de baixada, hasta nos gusta esa zona de baixada, tanto de salida ten ao principio unha zona lenta, ratonera, que, bueno, hai que andar finos para non perder moito,
a partir de aí na zona da Iglesia para diante é todo, pois, a quen máis acelere, pois máis estará arriba, e pois a partir do rasante de Trasmonte hacia baixo esa baixada, pois é moi rápida, pero tamén moi técnica. Entonces, eu creo que ten un pouquiño de todo e creo que é o que lle dá un pouquiño de salsa a esta subida. Unha subida que hai que ter moito ollo, hai que ir fino e hai que non perder a concentración, non? Porque tamén ten os seus riscos. Sí, eu poñoche un exemplo, eu corro Rally Mix e eu vou moi pendiente da temperatura do vehículo. Eu, ás veces que corrín a subida, nunca me deu tempo a mirala. É dicir, para que vexes o que é, é dicir, é moi rápido, tes que ir moi centrado, moi concentrado no que ven, no seguinte, porque son moitas cousiñas nas que hai que ir pendientes e a trazada ten que ser o máis fina posible para bueno, estar arriba, que é complicado, que na miña categoría hai moitísima xente que vai ser imposible estar aí, pero bueno, vamos a intentar loitar e na casa cadar un bo posto. Te iba a dicir, contanos un poquinho das túas expectativas, de como te ves aquí na casa. O meu obxectivo é acabar, estou aquí gracias ao equipo que teño detrás e a xente que teño detrás apoiándome, surxiu unha cousa antes de correr Ribadumia e pois gracias á xente toda que me animou e que estuvo aí detrás miña estou hoxe aquí, entonces vou intentar acabar todas as mangas e facer disfrutar a xente que está no tramo e despois, como non vamos a correr, intentar poñerlle o máximo difícil ao resto da miña categoría, pero bueno, temos xente moi fuerte na nosa categoría, como pode ser Pisco, pode ser Beni Porto, pode ser Vila aquí na casa, bueno, eu creo que vai ser unha carreira interesante, vamos a intentar estar o máximo arriba posible, pero o obxectivo noso non é a montaña, que senón é o Rally Mix. Unha especialidade da que tamén hai moito seguimento e moita afición. Unha tempada esta en xeral en que estamos vendo listas de inscritos moi nutridas en case calquera especialidade. Aquí 71 unidades, que se di pronto que é un número máis que interesante para disfrutar, manga a manga. Sí, eu creo que as cousas están a facer ben, entonces, como todo, se pode mellorar, pero creo que se as cousas están a facer ben, entonces iso é o que fai tamén que a lista de inscritos sean grandes. Tanto na montaña como no Rally Mix, o dito, ter aquí 71 vehículos, por xa o di todo, de todo tipo de categorías, de todo tipo de clases, e no Rally Mix igual, de ter que pechar a lista por pasar aos inscritos de 100, iso é o que o de Ribadumia foi un espectáculo. Entonces, eu creo que iso de cara ao aficionado, pois é moi bo, porque chegas e tes coches e disfrutas toda a tarde ou todo o fin de semana, depende do que te plantees vir á carreira. Falábamos antes con Javi Carballo, un dos homes que vai ser protagonista na parte alta da clasificación de carrozados, de que hai que animar os aficionados a chegarse, porque non solo nas carreiras non solo pasan cousas do que se mira a través do streaming, pasan cousas tamén nos parques pechados, pasan cousas nas asistencias, hai máis vida que ver que o coche en movimento, en velocidade. Sí, a min, mira, eu poñoche o exemplo, é dicir, eu verifiquei onte, pero a min gustame estar vendo as verificacións de hoxe, vindo a parque pechado, estando un pouco nas asistencias, eu creo que vives a carreira doutra forma que detrás da pantalla non a vives. Que si é verdad que, bueno, pues dáselle moitísima vida e como non os streaming para min foi unha das cousas que mellor lle pasou ás modalidades en xeral, porque, bueno, é un traballo bo tanto para os pilotos que nos dades moitísima visibilidade de cara aos patrocinadores e de cara ao espectador, pero eu creo que a carreira, vivila desde dentro, pois dache outra sensación. Pois nos desexando que ti atopes, falando de sensacións, que atopes as sensacións necesarias ca túa unidade, que podamos disfrutar contigo na carreira e que falemos, mira, o domingo, como mínimo o domingo na meta, despois da meta da cuarta carreira oficial e xe na ceremonia de premios, por mellor que mellor. Bueno, eu creo que na ceremonia de premios varme ver, pero non creo que no podien, teñen que surxir moitas cousas, pero bueno, desde aquí tamén quero animar a xente a que se achegue, se non é hoxe, que sea mañán, que ainda están a tempo, se están vendo este directo, e despois desexarlle toda a sorte aos meus compañeros da escudería estradense, tanto a directiva como a todo o mundo que está no tramo, que sin eles eu creo que esta subida non é posible, nin esta nin ningún, é dicir, toda a xente, todo o colaborador que bota unha man, que ahora mesmo xa está no tramo, cando nós ainda estamos aquí, a xente ainda está a comer, e hai moita xente xa no tramo esperando a que nós esteamos para baixar, porque a carretera cortase a unha, entonces eu creo que esa xente tamén ten que ter visibilidade nestes streaming porque son moi importantes. Ao mellor ahora mesmo están nos vendo abaixo e eu creo que é un plus que lle debemos dar a xente toda, todos os voluntarios e toda a xente que fai posible isto, porque estas vallas todo non se poñen con unha persona. Entonces, toda esa xente que axudou a escudería estradense, pois, desde o meu nome propio que estuven aí varios anos, doulle as gracias, espero que sigan vindo a axudar e espero que a carreira salga o mellor posible, tanto para nós como para eles.
Pois boa mensaxe, Iván. Grazas por acompañarnos. E, Odito, vámonos vendo ao longo das mangas. Moitísimas gracias e esperemos vernos aquí ao final da carreira. Case esa. Gracias. Iván Picaño, outro dos homes que tiñamos convidado, co que vamos pechando xa esta retransmisión. Temos aquí unha mosca que tamén quere ser convidada desta previa que habitualmente facemos ao longo das diferentes carreiras. O levo repetindo, non falo en contra do noso traballo dos streamings, hai que vir as carreiras. É verdade que se non podes o streaming, esta ferramenta é unha ferramenta fantástica e tamén para amosarlle, eu creo que isto é un esforzo que temos que hacer aos asociados. Hai que contaxiar a máis xente polo placer, polo gusto, pola montaña. Hai que ensinarlle, mira o que se mire ben na montaña, mira este directo, mira este vídeo. Hai que amosarlle a outros aficionados ao motor o que se vive na montaña. E hai que tamén, de vez en cando, achegarse a algunha das subidas e acompañar os pilotos e acompañar os equipos en vivo e en directo e falar. E como vedes, son xente que se poda chegar a falar calquera con el. Pero quero pedirlle ao noso compañeiro Luís que está na cámara que nos dé unha panorámica deste parque pechado, porque eu creo que é un espectáculo ver todas estas 71 unidades, esta colección de vehículos que son os que nos van a dar, pois iso, o espectáculo, nos van a ofrecer os bons momentos de carreiras esta fin de semana. Comezaremos ás 3 da tarde ca primeira das mangas, a manga de adestramento do sábado, 3 da tarde. A partir de aí, como é habitual na montaña, a continuación, a primeira e segunda carreira oficial. E despois ao domingo, destas 9, o segundo adestramento e as carreiras oficial, terceira e cuarta, nas que estaremos en todas as mangas. Estaremos ofrecendo imaxes desde o tramo en todas e cada unha das mangas. Na cuarta carreira oficial estaremos precisamente despois da meta, nese parque pechado final de meta, onde recolleremos o testemunho, as declaracións, as opinións de todos e cada un dos que cheguen hasta esa posición. Bueno, pois ese é o obxectivo que temos en esta retransmisión. Estaremos tamén, por suposto, na ceremonia de entrega de premios. Pouco máis que contarvos nesta previa. Grazas aos que nos acompañachedes no directo. Eu quero insistir un poquinho, creo que temos que botarlle un ollo a quenes son os que apoian as carreiras, as institucións que apoian o campeonato e tamén as marcas, as empresas que apoian a esta 28ª edición da subida á Estrada. Antepenúltima das probas do Campeonato Xunta de Galicia de montaña. E por outra parte, tamén tamén contarvos que sumamos un novo apoio, sumamos un novo colaborador, patrocinador dentro desta especialidade, como é o Mundial de Rallycross en Monte Alegre. Unha proba, unha cita que vai chegar dentro de pouquiño, a que queremos que lle vayades botando un ollo, a que querades que vayades estando, da que queremos que vayades estando informados, e que nos estamos encantados de poder ser, altavoz desta proba que se produce moi pertiño noso, a outro lado da fronteira con Portugal, pero que é unha proba que para os galegos eu creo que prácticamente de casa, a que vos animamos. Mira, precisamente, eu creo que podemos xa ir rematando a conexión. Deixamos vos un clip, unha pequena mostra do que podedes vivir en Monte Alegre. Grazas e ata as 3 da tarde.